O Máster Galego Absoluto reunirá na pista do Mercantil os mellores tenistas galegos. La juventud de los jugadores este año pues es notable, donde indica que son los jugadores jóvenes los que al final están llevando el tenis gallego por aí adelante. Destacar tamén que está un sub-16 nese cuadro que acaba de vencer en torneos sub-16 a nivel europeo, como é David Cao, vale? O sea que este ano, máis que uns maestros de idade, van a ser uns maestros máis novos, pero que están acreditando un alto nivel competitivo. Na categoría feminina competirán Uxía Martínez e Carla del Barrio, números 1 e 2 do ranking autonómico. Unha das ausentes, pero por razón dos seus estudios en Estados Unidos, é Celia Cerviño, que é a actual campeona galega, o sea que non é calquera cousa, non? E que, polo que conversei con ela cando acababa de conseguir ese campeonato galego no mes de xullo, pois este ano, cando volte de Estados Unidos, en torno ao mes de maio, pois parece que vai a intentar competir profesionalmente no mundo do tenis, co cual nós faremos o posible para axudarlle nesa tarefa, non? Na categoría masculina fallará Rodrigo Figueroa, pero estarán Tomás Currás, Iago Salvador e David Cao. Como representación pontevedresa participarán Antía del Río e Rubén Caldas. O torneo iníciase mañá cos enfrontamentos de oitavos e cuartos de final da categoría feminina. A categoría masculina pola súa banda arrinca o venres. As semifinais disputaránse este mesmo sábado en ambas as súas categorías e as finais terán lugar o vindeiro sábado 12 de xaneiro. Ese mesmo día celebrarase no Pazo da Cultura a gala do tenis galego, que premiará os xogadores, técnicos e clubs destacados do 2018. Por primeira vez se van a outorgar unhos premios especiales que xa se viña facendo. Aí estuvo Lourdes Domínguez Lino nese apartado, tamén outra pontevedresa, e ademais deso, este ano pois vamos a premiar, non toca nin pontevedrés nin vigués, onde Moaña, que é Jesús Iglesias, que leva, diríamos, enseñado o tenis ao longo de Galicia. O Mercantil optará ao galardón o mellor club de Galicia, pola organización do propio Máster, o ITF Júnior e o Campeonato de España Alevín.